lesión grave do dianteiro do Deportivo B, Luís Fernández. Habrá que agardar para ver a exploración, pero foi, xunto con ese lanzamento, ese botellazo, foi o máis negativo. Estamos a ver como pisa mal, provocase el solo a lesión, unha lesión no xeonllo. Sí, ten mala pinta. Moi mala pinta. Ese tipo de lesións que se fai un futbolista elso, e que ao final son as peores. Un rapaz en idade juvenil, un rapaz que ten moi boas maneiras. Dende aquí mandamos o noso ánimo. Por suposto, que a esa sorte que se xa o menos posible. Un clásico da categoría, Carlos Padín, marcando un golazo, 1-0. E despois a polémica no tanto do empate. Un gol que chegou a falta de 5 minutos. O penalti a prol do Deportivo B. Esa caída de Álex Pérez diante de Rubén. Está moi listo aí Álex Pérez. Busca perfectamente o contacto. En canto ve a perna, aproveitase diso, vai ao chan. E o penalti que vai a transformar, pois, outra das estrelas desta categoría. Se marcou Padín, tamén marcou Juan Carlos. Paz que apunta tan alto no Deportivo B. E ao final, empate a un no campo de Vista Alegre. E rematamos. Partidos últimos minutos do Vilalonga 1, Sanxenxo 2. O resto definitivos. Areas 1, Lalín 2, Ourense 2, Pontevedra 0, Negreira 2, Dorneda 2, Alondras 5, Somozas 0, As Pontes 1, Betanzos 2, Ordes 1, Deportivo B 1, Rápido de Bouzas 1, Racing Vilalbés 2, Bergantiños 2, Racing de Ferrol 1, Estradense 0, Cerceda 1. Con ese triunfo pola mínima, mantengo Cerceda su liderado con 53 puntos, 3 de vantaxe sobre o Alondras e Ourense. Agora cuarto e o Racing Vilalbés, con 44 puntos, hai pelexa por ese posto, co Pontevedra quinto con 43, e o Deportivo B sexto con 40. Por abaixo, en descenso, Betanzos, Areas, Lalín e Sanxenxo.